súa exposición. Pensaba que triste, que exposición máis triste, está reducindo a violencia de xénero a cifras. Cifras frías, cifras sin rostro, cifras sin consecuencia. E así, por desgracia, é como se chega a ver hoxe a violencia machista. Campañas, pero que non modifican nada, que simplemente cumplen con ese papel institucional de ter que cumplir de unha maneira políticamente correcta. Pero non hai realmente unha política que vaya destinada a acabar coa lacra da violencia de xénero. E para que non digan que un invento termos, vou decir que a lei arxentina 26.485, 12 de marzo de 2009, de protección integral para prevenir, sancionar e erradicar a violencia contra as mulleres nos ámbitos en que se desenrolen as súas relacións interpersonais, conceptualiza distintos tipos de violencia contra a muller: violencia física, psicolóxica, sexual, económica, matrimonial e simbólica. E ademais, tamén especifica distintas modalidades de violencia. Entre as modalidades, para a violencia laboral, aquela que discrimina as mulleres nos ámbitos do traballo, dándolle un menor salario polo mismo desenrolo da tarefa ou función que un home. A diferencia salarial, como xa se dixo aquí, está entre homens e mulleres nun 23% e subindo. O que é increíble é que aquí veñamos a dicir o que estamos facendo dentro do goberno, cando en Galiza a diferencia salarial, a brecha salarial entre homens e mulleres, lonxe de disminuir, aumenta. Só o 10,57% das empresas galegas que obligadas a elaborar un plan de igualdade teñen o máis do 40% das súas mulleres no Consello de Administración. No Estado é casi o 26%. É dicir, temos menos da mitade da media do Estado, que xa de por sí é baixa. En 2013, o número de contratacións a tempo parcial das mulleres triplicou o número de contratos a tempo parcial de homens. E o máis triste é que a contratación a tempo parcial pretende venderse ás mulleres como un beneficio para a muller, porque lle libera para poder atender os nenos, os dependentes, os ancians. E ainda por riba nos lo venden como un favor e como un dereito de igualdade, e todo o contrario, é seguir condenando a muller a ser quen se ocupe das tarefas, dos cuidados de nenos e dependentes, pero ademais se lle condena a vivir con menos salario, como se as mulleres coméramos a mitade ou nos cobraran menos polos alugueros das casas. As mulleres soportan, polo tanto, o 73% do emprego a tempo parcial, o 73%. E non é porque queiran, sino porque tampouco se lle está ofrecendo outro tipo de contratación. Isto nos leva a que en Galicia, recoñecidos xa datos recoñecidos pola propia Xunta, un 46% das familias monoparentais, é dicir, familias onde a cabeza de familia é unha muller, están xa en grave risco de pobreza. Eso reconocido pola propia Xunta. E eu pregunto, que vai facer a Xunta de Galiza para eliminar este problema de que o 46% das mulleres galegas que forman unha familia monoparental estén en risco de pobreza? Que vai facer para mellorar a vida desas mulleres que ademais teñen unha vida moito máis longa que os homens, que teñen unhas pensións as máis baixas do Estado? E que ida por riba ahora nos mete o Partido Popular, pensando nas mulleres probablemente, unha reforma que nos vai a poñer a pensión en función da edade, que se supón que vamos a vivir como as mulleres, se supón que vamos a vivir máis anos, a nosa pensión se vai a dividir máis anos, como se a cobramos menos, pois seguramente morreremos antes de fame gracias a esas políticas de igualdade e feministas do Partido Popular. Pero tamén está a violencia mediática en la que se falou, que fan os medios de comunicación. O informe 2009 do Observatorio da Imaxe da Muller recolle que o 44% das denuncias se refiren a programas de televisión, non só a propaganda. E vemos como se autorizan e se emiten programas como Telecinco, Gran Hermano, Mujeres, Hombres y Viceversa, Escenas de Matrimonio, Sin Tetas No Hay Paraíso, todos moi feministas e todos que falan moito de igualdade. Pero tamén Granjero Busca Esposa, Madres Adolescentes, Gente Extraordinaria, Mujeres Obedientes, esos son os títulos que queremos ver na televisión para casi realmente igualdade. Pero tamén temos el desodorante Axe, que diga as mulleres somos idiotas e nos tiramos os homens que se botan Axe, ou a cerveza Heineken, que solo é para que beban os homens.
e que as mulleres non afindamos os pés dos homens. E todo eso o ven os nosos nenos e nenas, os nosos adolescentes todos os días pola televisión pública. Pero tamén temos, pois, por exemplo, anuncios dirixidos aos nenos, como Nenuco, que tiene su carrito para ir a tomar la merienda con sus amigas e cotillear que o que fan as mulleres cando van con sus nenos ao parque. E eso o está consentindo o goberno, que despois di que fai políticas de igualdade. Pero tamén hai violencia contra as mulleres, recollida e definida así na lei argentina, a violencia contra a liberdade reproductiva. Esa contrarreforma da lei do aborto, que nos trata como retrasadas mentais, que non sabemos decidir cando queremos ser nais, que non podemos optar a unha maternidade responsable, que nos obriga, en todo caso, a dar os nenos en adopción. Porque eso, según parece, non é nada traumático, non é nada problemático. Pero despois, claro, cando sabemos a pobreza infantil, e falábamos dese 46% de familias monoparentais, está claro que o Partido Popular lle preocupa máis os non natos que os natos. No momento que nacen, os nenos quedan desprotexidos das políticas do Partido Popular, mentras se gasta diñeiro en protexer os que non naceron e en perseguir as mulleres e os profesionais que queran interrumpir os embarazos. Pero non solamente chega hasta aquí. Estas políticas do PP van avanzando. E en Vigo, si hai tres farmacias que se niegan a vender anticonceptivos sin receta médica. Con lo cual, se está condenando fundamentalmente a adolescentes e a mulleres que moitas veces, con problemas familiares de violencia de xénero, non queren ter fillos e os seus homes queren que se queden embarazadas. Según o Partido Popular, o home maltratador ten razón que se quede embarazada, que teña o fillo, así para él é máis fácil dominarla. Esas son as políticas de igualdade do Partido Popular. Pero tamén de todo isto ven unha violencia institucional. A violencia institucional, que é esa violencia amparada na hipocresía. E xa falamos, bueno, pues de permitir salarios menores, permitir que ainda así os salarios das mulleres no 2013 baixaran un 3,3%, mentras que os dos homens subiron un 1,4%, seguimos perdendo poder adquisitivo. Tamén que as axudas que se dan para a independencia económica das mulleres deixan fora 7 de cada 10 víctimas de violencia de xénero. Eso non é axudar as mulleres a sair do círculo da violencia. Como eliminar educación para a ciudadanía, utilizar diñeiro público para potenciar aqueles centros que segregan por xénero, que é o primeiro que llevan a decir os nenos e as nenas, sodes diferentes, por eso tedes que estudiar en distintos sitios separados, porque non podedes estudiar xuntos como seres humanos, non, se marca a diferencia. Pero despois está, como decía a voceira do BNG, declaracións dos políticos. Declaracións como al alcalde de Málaga, Francisco de la Torre, o alcalde de Valladolid, Javier León de la Riva, o alcalde de Toledo, Emilio García Page, e o noso maravilloso exministro Miguel Arias Cañete, con unha superioridade intelectual tal que o pobre ten complexo de ser hiperlisto, ten tanto complexo que xa non se atreve nin a falar. Pero bueno, para mostra un botón, e é o decano que sacou o Ministerio de Interior para prevenir a violación. E o Partido Popular non cesou a ese ministro. É un escándalo que nos trate como retrasadas. O Ministro de Interior o que nos di é que horario nos lo ponen os violadores, que onde temos que aparcar nos lo ponen os violadores, que temos que estar en casa cedo, que temos que baixar as persianas, que non nos miren. Eso era o que decía a sección femenina cando era pequena, o que decía a Iglesia Católica máis retrógrada, e o que nos di o Ministerio de Interior como defensa das mulleres. Como por un mínimo de dignidade, se non dimitir, se lle debería de obrigar a cesar no seu cargo. E en Galicia tamén temos algúns casos maravillosos, como o alcalde de Borreiros ou como o alcalde de Toques, que lle encantaba tocar as tetas das mulleres, e se en eso foi defendido incluso polo señor Manuel Fraga, inda que llevamos pasando, porque xa tiña unha edade bastante avanzada e a veces se lle iba a olla. Pero tamén a violencia dos propios xulgados, un 54,8% das casas abertas por violencia de xénero terminan en sobreseimento. Casi un 60%, que seguridade lle ofrecemos as mulleres cando se lle di denuncia e chega un xulgado, saben que ten
teñen un 60% de posibilidades, se arremato, de que non se teñan en conta a súa denuncia o maltratador salga libre, que cando chegue a casa a súa situación sea peor do que era antes. Esa é a protección que o goberno galego lle ofrece a las mujeres.